Chegamos á 14ª edición do Festival Internacional, xa é unha cita consolidada en Santiago, en Lugo, que é onde programamos en ambas cidades, pero tamén xa é unha referencia consolidada no panorama teatral universitario galego e do conxunto do Estado. É unha cita aberta á cidadanía en xeral, unha programación aberta non só á comunidade universitaria, senón á sociedade inteira. Todas as actividades da aula de teatro están programadas para a cidadanía en xeral, non é unha actividade pechada á comunidade universitaria, excepto a produción de teatro da compañía da universidade, que sí é requisito ser universitario para estar dentro da compañía. O resto das actividades están abertas a todo o mundo. Durante todo o ano estamos recibindo propostas de universidades españolas, europeas, iberoamericanas, fundamentalmente, e a partir das propostas que chegan facemos unha selección. Si é certo que mantemos unha relación de privilexios e cadra coa Universidade de São Paulo, que desde hai 6 anos sempre trae varias producións. Ademais, contamos coa presencia do Teatro Real de Liexa, e este ano é a primeira vez que traemos unha compañía de Estados Unidos, unha compañía que trae un monólogo sobre a realidade chicana dos anos 40, 60 nos Estados Unidos. Despois temos representantes da Universidade Española, de Huelva, da Escola Superior de Arte Dramática, e o festival pois abre a compañía da USC, coa produción das Raíñas, recentemente estrenada, e pecha o festival a compañía de teatro da USC en Lugo, co público que xa estivo o ano pasado neste mesmo festival. O festival desenvolvese entre o día 1 e 6 deste mes de abril na sala Roberto Vidal Bolaño, en sesión de 7:30, no teatro principal ás 9:30 e puntualmente no Auditorio de Galicia para a produción do público de García Lorca, a produción que trae a compañía de teatro da USC en Lugo, que está programada no Auditorio de Galicia ás 5:30 da tarde. A entrada é gratuita, previo paso por taquilla. Si, a programación podese consultar na web da Universidade de Cultura, usc.es/cultura, está colgada toda a programación do festival, onde se especifica a duración, lingua de cada produción. Iniciou a súa andaina no ano 1990, a par que todo o programa de formación, de cursos, programación, etc. Desde o ano 90, de maneira ininterrumpida, pois estrena unha produción anual. Nesta ocasión, este ano, presentamos un texto de Weber, As Presidentas, nunha versión que fixen eu, que se titula As Raíñas. É un texto extremadamente complicado a nivel sintáctico e dramatúrxico, pero realmente interesante. A escolla dos textos sempre está supeditada ao interese formativo das promocións que van pasando pola aula de teatro. A aula de teatro da Universidade de Santiago, eu creo que de alguma maneira funciona como canteira. Xa desde hai aproximadamente uns 8 anos, 10 anos, a xente que vai pasando pola aula de teatro pois traballa hoxe en día pois na televisión, no teatro profesional, e de alguma maneira pois é un pulo importante, sobre todo nun país como o noso, onde a formación teatral sempre tivo unha eiva moi grande. Realmente ata hai 2 anos non contamos cunha escola superior de arte dramática. Eu creo que si gozamos cunha boa saúde teatral. Si é certo que a nivel industrial eu creo que seguimos ancorados no século XIX. Temos que pensar en teatro como unha industria contemporánea, de futuro, e hai que pensar nesas claves.